Atraco violento na Coruña. Un taxista denunciou que dous individuos, que van ver nas imaxes, o asaltaron e agrediron mentres estaba de servizo. Segundo asegura, os ladróns subiron ao taxi e durante o percorrido pedironlle cambio de 50 euros. Ao negarse a darlle os cartos, emprendérona a golpes con el. O taxista logrou abrir a porta e pedir axuda, aínda se recupera das lesións. Os presuntos asaltantes xa foron detidos. Sufrió la agresión, golpes en la cabeza, en las piernas, todo para intentar robarle y, bueno, en este caso le robaron y nada, que estaba en el hospital. Y no sabes quién monta, muchas veces les dices que no monten delante, aún así montan igual. Si les dices algo les puede parecer mal y ya te la montan a la primera que pueden. Boas tardes, luns 19 de xaneiro, benvidos ao Galicia Noticias. Na Audiencia Provincial da Coruña, hoxe continúa o xuízo contra José Manuel Martínez Quintáns, alias Pandolo. Está considerado un dos criminais galegos máis temidos dende os anos 90. Esta vez senta no banco dos acusados por 3 intentos de homicidio en Ordes, en maio de 2023. Na actualidade tamén o investigan á marxe deste xuízo pola súa posible implicación nas mortes dun veciño de Mazaricos e outro de Culleredo. A Fiscalía pide para él 36 anos de prisión. Pandolo declárase inocente. Yo lo que he dicho es la verdad, yo no he querido matar a nadie ni disparé. Si dispararan dentro del coche quedaría el casquillo dentro del coche. Yo no disparé dentro del coche, la persona se disparó cuando yo ya estaba en la carretera, que me disponía a marchar. Nada más. Hai unha vaga de roubos en coches estacionados no barrio coruñés dos Mallos. Os veciños denuncian que os asaltos son tanto en garaxes como na rúa, mesmo a plena luz do día, e piden máis vigilancia. Entre o botín que buscan os ladróns, un elemento con máis que probable destino no mercado negro, as balizas V16. Lo que sí hay es en la calle es continuo. Todas las noches 1 o 2 coches los revientan. No sé si es porque hay un mercado de segunda mano o porque las venden en un mercado negro, no lo sé, pero las balizas sí las están robando. Este burato no cristal foi o método escollido polos ladróns para entrar de noite nesta botica de Fene e roubar esta fin de semana. Malia os danos causados, ninguén se decatou ata a mañá seguinte. Arramplaron coa caixa e os cartos que tiña dentro, que poderían ascender a uns 500 euros. E vexan o que está a acontecer nun caixeiro automático de Bertamiráns, no concello de Ames. Algúns usuarios aseguran que fallan nas operacións de reintegro en efectivo, que dá menos cartos en metálico dos que solicitan. Pero logo na conta dos afectados aparece o cargo como se a retirada de cartos se fixera correctamente. A policía local pídelles aos veciños que notifiquen todas as incidencias. Vien a retirar 300 euros e a máquina doume xustamente 6 billetes de 10 que me faltaban 240. Eu estaba inquieto e chamei ao meu banco e fixen a reclamación e en un principio dixeronme que iban a controlalo tamén eles, que iban a poñerse en a comunicación co caixeiro e se había un sobrante que mos devolvería. O meu banco devolveumos, pero ahora fai uns días volvemos a retirar porque dixeron que estaba todo ben, que non había sobrante ningún. Comezamos coa última hora do accidente ferroviario rexistrado en Andalucía na localidade cordobesa de Adamuz. Segundo o último balance, hai polo menos 39 falecidos e máis dun centenar de feridos. Deles, 48 están ingresados, 24 en estado grave e 5 moi graves. 2 trens de alta velocidade descarrilaron este domingo á tarde por causas que aínda se investigan. Un dos convois perdeu o control e invadiu a vía contraria, impactando co outro tren. A circulación de alta velocidade entre Madrid e Andalucía está suspendida este luns. Os equipos de emerxencias continúan traballando no lugar do sinistro. Non se descarta que a cifra de vítimas aumente nas vindeiras horas. Terán toda a información actualizada deste grave accidente ferroviario no telexornal Mediodía e nos vindeiros servizos informativos. Aquí en Galicia, na Coruña, quedou visto para sentenza o xuízo contra José Manuel Martínez, coñecido como Pandolo, un famoso atracador que conta cun amplo historial delituoso. Nesta última sesión da vista oral fixo uso do seu dereito á última palabra e volveu declararse inocente. Enfróntase a máis de 36 anos de cadea por 3 delictos de homicidio en grao de tentativa. Yo no he querido matar a nadie
ni disparé. Si dispararan dentro del coche, quedaría el casquillo dentro del coche. Yo no disparé dentro del coche, la pistola se disparó cuando yo ya estaba en la carretera, que me disponía a marchar. Deste xeito, José Manuel Martínez, coñecido como Pandolo, volveu a declararse inocente ao final do xuízo. O seu abogado, nas súas conclusións finais, solicitou a libre absolución e fixo unha cualificación distinta dos 3 delitos de intento de homicidio polos que o Ministerio Público investiga o acusado. Me parece que en uno de ellos no queda acreditado que su intención fuese esa, sino más bien la de intimidar. En cuanto al que resultó herido, que sí es un forcejeo, no es un homicidio o en grado de tentativa como lo califica el Ministerio Fiscal, sino que son unas lesiones con instrumento peligroso. Y en el otro de los delitos no queda acreditado que él accionase el gatillo. A nosotros nos llama poderosamente la atención. 4 personas no cuentan, o a nosotros nos parece, con todos los respetos, las cosas de la misma manera. Entonces queríamos hacer ver al tribunal esa objetividad quizás de los hechos, como se narran, que no es total como sostiene el Ministerio Fiscal. Entende a defensa que existe unha eximente completa dada a situación da súa esquizofrenia sen tratar ou, en todo caso, unha atenuante moi cualificada. A máis, asegura que o informe forense presenta unha anomalía. Consistente en que el informe es realizado por un solo forense cuando la ley obliga a que sean 2. Y ni siquiera los forenses que realizaron, uno de ellos realizó el informe, el otro no son especialistas en psiquiatría y entendemos que debería serlo. A Fiscalía elevou a súa petición de 36 anos e 3 meses de cadea por 3 tentativas de homicidio a definitiva. Xa no 2007, Pandolo fora condenado a 20 anos de prisión por disparar en Sada contra a patrulla da Garda Civil que lle deu o alto. Nada máis obtelo o 3º grao, a finais de 2023 matou presuntamente un home en Mazaricos e outro en Culleredo, que despezou e esparexeu os seus restos en bolsas de lixo polos montes de Mazaricos, 2 crimes polos que segue pendente de xuízos. Malestar entre a veciñanza do barrio coruñés dos Mallos pola vaga de roubos en coches. Dende a Asociación Veciñal denuncian que dende hai semanas veñen sufrindo furtos en vehículos aparcados na rúa e últimamente tamén no interior de garaxes. Na contorna da Rúa Noia do barrio dos Mallos, os asaltantes entraron no interior deste garaxe comunitario en 2 ocasións. Na primeira roubaron ata en 12 coches. Este é un dos episodios denunciados pola Asociación de Veciños. Entraron 2 veces en el mismo garaje. La primera vez pues fueron a los coches y después intentaron también en los trasteros. Y en la avenida de los Mallos, en el número 23, también entraron en el garaje. Y lo que sí hay es en la calle. La calle es continuo. Todas las noches 1 o 2 coches los revientan. E non só pola noite, aseguran que se están a rexistrar furtos en coches durante o día. Calle Capitán Juan Varela, a las 6 de la tarde, se puso en contacto un vecino conmigo y porque él alertó, pero ya iban a entrar en un coche. El otro día fueron 2 coches en la explanada que hay atrás del centro cívico. Os vehículos aparecen coas ventas reventadas. Entre os obxetos que os ladróns subtraen figuran as balizas V16. No sé si es porque hay un mercado de segunda mano o porque las venden en un mercado negro, no lo sé, pero las balizas sí las están robando. Falan de malestar entre veciños e comerciantes. No queremos generar miedo porque no hay por qué tener miedo, salir a la calle porque ya digo, no es que salgas a la calle y te encuentres ya a los delincuentes, pero que bueno, que está viendo todos los días cositas, sí las hay. Xa mantiveron xuntanzas tanto co Concello como coa subdelegación do Goberno. Con todo, insisten en pedir axuda para poñer fin á vaga de roubos. Roubaron de noite nunha farmacia en Cene e os cacos foron tan coidadosos que ninguén sentiu nada. Foi un veciño o que a mañá seguinte viu un furado no escaparate e deu alerta. Esther. Pois xa vedes que é un burato de bo tamaño, feito ademais nun cristal de seguridade, pero ninguén se enterou nin de como nin de cando o reventaron. Descubriron efectivamente a mañá seguinte, hoxe o cristal xa está reparado. Pensan que por el entraron os cacos e creen que escolleron precisamente esta entrada para tentar esquivar os sensores da alarma, así que, segundo nos di a farmacéutica, cree que debían de ter ben controlado o local. Entraron, foron directos á caixa, picaron os cables
elevárona. Aínda esta mañá estaban facendo aquí as contas e o inventario, en principio creen que como moito puideron levar 500 euros máis ou menos en efectivo, que non había máis na caixa, e de momento non botaron en falta tampouco mercadoría, así que creen que foi un golpe rápido e que viñan buscando só cartos. Foi un golpe, ademais, como dicimos, foron coidadosos ao dalo, porque conseguiron efectivamente evitar que saltara a alarma ou non saltara a alarma, tampouco se activaron as cámaras de seguridade e tampouco deixaron en principio pegadas, así que cree que debían de levar luvas. Agora, aínda ten pendente formalizar denuncia, di que xa está convencida de que as perdas son máis polos danos que lle ocasionaron que polos cartos que levaron. Tamén asaltaron esta carnicería de Ourense situada nas inmediacións da zona bella da cidade. O igual que na farmacia de Fene, actuaron de madrugada, cando o establecemento estaba pechado. Para acceder ao interior, reventaron a persiana e mailo cristal do escaparate. Unha vez dentro, fixéronse cun suculento botín, varios xamóns, dos máis caros, de raza ibérica. Tamén levaron cartos en efectivo, unha cantidade aínda sen determinar. Un dos ladróns deixou rastro. Hai restos de sangue, presumiblemente porque se cortou o escachalo cristal. O caso xa está en mans da policía, que se desprazou ao lugar para reunir probas. Dous incendios nocturnos con apenas media hora de diferenza causaron alarma esta fin de semana en Moaña. O primeiro foi na carpa para festexos do Concello no Paseo Marítimo e o segundo nunha furgoneta estacionada na Xunqueira. De seguida lles contamos máis aquí, no Galicia Noticias. Debeu ser intencionado, porque senón non arde solo. A parte a furgoneta tiña a batería desconectada e non pudo ser un cortocircuito. Esta pode ser a imaxe que máis se está vendo estes días en Ourense, a dun home que se baña espido na Fonte das Burgas. Chama a atención o feito en sí e que aguante a elevada temperatura da auga, que está entre 64 e 68 graus centígrados. Pode tamén que fora para aquecer, dadas as baixas temperaturas nocturnas na cidade estes días, e a súa condición de persoa sen fogar. Asistiuno, como ven nas imaxes, a Policía Nacional. A Garda Civil e a Policía Local de Moaña están a investigar dous incendios que se produciron esta fin de semana de madrugada con apenas media hora de diferenza. O primeiro foi na carpa para festexos do Concello no Paseo Marítimo e o segundo nunha furgoneta estacionada na Xunqueira, moi preto de varias vivendas. Así quedou a furgoneta completamente calcinada logo do incendio. Pouco antes das 5 da mañá, na madrugada do sábado, comezou a arder por causas que se descoñecen. O resplandor das lapas e o ruído alertaron os veciños que estaban dormindo. Oín unha explosión e saín a ventana, que cando mireis estaban aquí a policía local e os bombeiros atallando o lume dunha furgoneta que estaba aí xa un par de días ou máis. Estaba aparcada na Xunqueira, xusto diante das vivendas dos mestres de Reibón. O perigo había bombonas no seu interior e a só uns metros estaba aparcado un camión de carburantes. A furgoneta debía ser algo do tema de albañilería ou algo así. Tiña bastante ferramenta e 4 bombonas de butano. E o perigo que podía haber é que se estendera o incendio ao camión que estaba pegado ao lado. E nada, o noso traballo foi extinguilo e refrescar a zona para que non se estendera. Había un camión de Resol ali aparcado máis adiante que se chegan a implosionar as bombonas, sabe Dios que pasaría. Pero bueno, dentro do que cabe, chatarra. Ahora o coche estaba para arreglar, ahora xa está arreglado. A furgoneta, din os veciños, levaba máis dun mes aparcada no mesmo sitio. Cren que saiu do taller, que está nesa mesma rúa, e os propietarios decidiron xa non movela e que mesmo pensaban en despezala. A furgoneta veu aquí para pasar a revisión e nada, pasouse a ITV e o dueño non necesitaba moito e quedou ali un mes, nada máis. Sospeitan que puido ser intencionado, case ao mesmo tempo, en menos de media hora, houve outro incendio. Foi na carpa que o Concello ten instalada para os festexos no Paseo Marítimo, á altura da Praza de Bastos. No mesmo momento que estamos traballando na extinción, pois tamén o aviso, o alerta de outro pequeno conato nunha carpa cerca do Concello, que se foi extinguida pola propia Policía Local. Deu ser intencionado, porque senón non arde solo. A parte a furgoneta tiña a batería desconectada e non pudo ser un cortocircuito. A Policía Local investiga o acontecido na carpa e a Garda Civil o incendio na furgoneta. Tentan determinar se foron intencionadas e se os dous incendios están relacionados. Un menor de idade está acusado de agredir a súa nai cun coitelo e de roubar a tarxeta de crédito da súa avoa. Unha chamada ao 112
informaba dunha agresión doméstica en que o mozo portaba unha arma branca. Ao ser localizado, o rapaz iniciou unha fuxida que forzou os axentes a unha persecución tanto a pé como en vehículo. O mozo xa está detido e os axentes interviñéronlle a tarxeta de crédito subtraída, unha considerable suma de diñeiro e unha sustancia estupefaciente. Tamén en Pontevedra, a policía local detivo un home por ameazar a súa parella cun machado tras verlle unha conversa de WhatsApp. Un particular avisou os axentes ao ver a muller en plena rúa pedindo axuda. A vítima explicoulles que non era a primeira vez que a súa parella atacaba. O presunto agresor xa foi posto á disposición xudicial. Na Coruña houbo unha agresión brutal a un taxista, eran dous individuos e un deles xa ingresou no cárcere, leváronlle 400 euros e deixáronlle golpes físicos, pero sobre todo emocionais. A vítima levaba anos na quenda de noite. Subiron na Praza de España, destino ao mercado de Monte Alto, unha parada que o taxista coñece ben porque vive no barrio. Chegando ao destino, pregúntanlle se ten cambio de 50 e o compañeiro xa se dá conta que vai sufrir un intento de atraco. Xa non tivo marxe de reacción. A persoa que iba no asiento traseiro golpeouno cunha brutalidade excesiva e o de diante tamén empezaron a dar golpes ante a incapacidade de defensa do propio profesional por posto que levaba o cinturón de seguridade. Golpes a la cabeza, en las piernas, todo para intentar robarle y, bueno, en este caso le robaron. Mallaron nel cunha violencia extrema mesmo cando conseguiu tirarse fora do coche. Sorte duns veciños que soitaron os berros e chamaron á policía e sorte tamén da cámara de grabación que levaba no taxi. O compañeiro tamén tiña un dispositivo de grabación de imaxes dentro do vehículo, que afortunadamente están opoñendo a maioría dos taxis tamén, é algo fundamental para a identificación destas persoas. Detivéronos nun par de horas non moi lonxe do lugar do atraco. Un deles ainda levaba en riba os 400 euros que lle roubaran. Xa está en prisión. Os taxistas séntense un branco fácil e máis aínda polas noites. Lo consiguen mayormente tomado y drogado. Muchas veces les dices que no monten delante, aún así montan igual. Si les dices algo les puede parecer mal y ya te la montan a la primera que pueden. En moitos casos van a corpo limpo. Suelto a lo que toque. No tengo el botón. Cuando empecé hace 8 años intentamos poner el botón, pero dijeron que ya no había. Entonces no tenemos nada más. A vítima, un profesional con longa experiencia ao volante, en concreto na quenda de noite, recuperaste das lesións físicas, pero o peor é o medo que sempre queda no corpo. Temos que pensar que ese propio compañeiro, ao cabo dunha semana, 2 semanas, cando se recupere das súas lesións físicas, vai ter que coller o taxi outra vez e volver a poñerse nunha parada á espera dun servicio. En pouco máis dun mes cúmprese un ano da última agresión física a outro taxista tamén na Coruña. Daquelo agresor atacouno cun coitelo. Están presentes en incendios, temporais, rescates ou na organización de festas e grandes eventos. Falamos dos equipos de protección civil que traballan de xeito altruísta. Nos concellos de Arbo, As Neves e Crecente buscan persoas voluntarias que queiran formar parte destas agrupacións. De seguida vemos aquí no Galicia Noticias que condicións lles piden os candidatos. É un traballo que é moi valioso e a veces nos concellos non se lle dá todo o mérito que debera dárselle, porque son xente que perde o seu tempo sin nada a cambio. As obras de mantemento do viaduto sobre a A52 en Ourense obrigan dende hoxe a novos cortes de tráfico na autovía AG53, que une a cidade das Burgas con Dozón. Alejandro, está a haber moita afectación por estes traballos? Pois, Raúl, máis que a afectación, máis ben o incordio que supón desviarse e continuar co traxecto pola estrada nacional. Como ti ben indicabas, trátase da segunda parte das obras de mantemento deste viaduto que poden ver tras de min, que desta volta centrarase nos 5 piares. E para elo levarán a cabo unha manobra que denominan como levantamento do taboleiro. Unha manobra que se vai a repetir por cada un dos 5 apoios ata que rematen estas obras xa entrados na primavera. O corte desta semana durará entre 2-4 días. Hai habilitados diferentes desvíos debidamente sinalizados e polo momento sen moita consecuencia na circulación.
O presunto mal funcionamento dun caixeiro automático en Bertamiráns, no concello de Ames, está a ser seguido pola policía local, que lles pide aos afectados que lles notifiquen os seus casos. Nuño, que é o que está acontecendo? Si, Raúl, son arredor dunha dúcia as queixas presentadas ás autoridades con motivo deste caixeiro da avenida de Maia de Bertamiráns dende a súa instalación no pasado mes de outubro. Os afectados denuncian que introduciron a tarxeta para retirar cartos e no momento no que o caixeiro lles devolveu o importe era inferior ao que seleccionaran. Iso sí, no recibo, a operación figuraba como se transcurrise con normalidade. Polo momento, o caixeiro continúa funcionando, iso sí, cunha nota informativa dos veciños alertando do problema. Billetes de 10 en lugar dos de 50. Iso foi o que recibiron arredor dunha dúcia de clientes deste caixeiro automático ao tratar de retirar efectivo. Os primeiros casos remontanse ao pasado mes de outubro cando a máquina foi instalada na avenida da Maia de Bertamiráns. Dende entón, os clientes que trataron de realizar un reintegro denuncian que chegaron a perder centos de euros nunha única operación. Foi o 31 de outubro, vin a retirar 300 euros e a máquina doume xustamente 6 billetes de 10 que me faltaban 240. Como caso deste cliente, a Policía Nacional de Ames xa lle chegaron arredor dunha dúcia. O problema é sempre o mesmo. Ao tratar de retirar un importe divisible en billetes de 50, o caixeiro devolve o número correcto de boletos, pero todos de menor valor. Temos unha lista, temos reflexado un torno a docena de persoas que solicitan, retiran diñeiro, normalmente sobre 200, 250 euros. O que fai este caixeiro é dá o diñeiro en verdade en billetes de 50, suele dar, se pide son en billetes de 10 e de 20. Con todo, tanto os recibos expedidos polo caixeiro como os rexistros de entidade bancaria reflicten que as operacións se levaron a cabo con normalidade. Por iso, cando os afectados reclaman, reciben unha compensación en primeira instancia que máis tarde se volve a retirar das súas contas. Esta persoa reclamalle ao seu banco, o que fan é repoñer ese diñeiro e ao día seguinte comproban o extrato do caixeiro e resulta que no extrato do caixeiro resulta que dou diñeiro e todo, entonces volven a retirar este diñeiro da conta. Ante a multitude de queixas recibidas, a Policía Local está a confeccionar unha lista que as recolla para que os clientes poidan formalizar unha denuncia colectiva. Polo tanto, piden xunto ao Concello que calquera persoa afectada se poña en contacto con calquera das institucións para deixar constancia. Hoxe, como cada 19 de xaneiro, véspera do San Sebastián, celébrase en Castro Caldelas, na provincia de Ourense, a Festa dos Fachóns. O fachón grande mide este ano máis de 30 metros e requiriu de moito traballo para poder facelo. A festa celébrase dende o ano 1751, cando o lume serviu para acabar cunha peste que asolou daquela vila. A festa comeza entre lusco e fusco, cando se pon o sol, reunímonos todos diante da igrexa de Castro Caldelas e esperamos a que chegue o fachón grande, que é un fachón de 30 metros, que xa vistes por aquí. Entón, préndese lume ao fachón grande, que fai a procesión alrededor do castelo, con todos os fachos pequenos detrás. En cuestión de horas, o fachón xigante volverá a prender como cada 19 de xaneiro. Elaboralo requiriu moitas mans. Este ano o fachón grande, que o fixemos, como sempre, entre un grupo de veciños, que nos juntamos sempre a facelo, terá sobre 33 metros. Mais ou menos lévanos sobre 3 tardes facelo. Escollendo os mollos, imos amontonando palla, entrelazando de adiante cada atrás, e a súa vez imos atando con estes atadillos de palla tamén. Un traballo en comunidade que comeza plantando e segando cereal como se facía antano. Despois faise a malla tradicionalmente, porque o que temos que ter é os mollos de palla enteiros, porque se están cortados non nos valería para facer o fachón, e despois, unha vez que seca, a traen esta nave. Para a procesión repartiránse uns 500 fachóns que alumearán a zona antiga de Castro Caldelas. Pretas os atadillos tamén estes, en pequeno, e según vai ardendo, ti tes que ir correndo o atadillo para atrás para que vaya afloxando e vaya ardendo. Canto mellor o fagas, máis che vai aguantar. A Festa dos Fachóns ten case 3 séculos de historia. Temos documentación escrita do 1751, co cal identifica unha das festas do lume, ou, por decir, a máis antiga de Galicia. Di que unha pesta asolaba a comarca e os veciños saíron a facer a procesión co que tiñan, ca luz que tiñan, que era o fachón. Entón, ao final, queimaron o fachón, queimaron os enseres, e seguramente foi ese o que fixo que a peste cesara. Foi na véspera do San Sebastián. Un sentimento que se transmitiu de xeración en xeración. Unha festa que está moi arraigada nos Caldelaos, porque aparte de que é unha festa moi peculiar, moi particular, diferente,
a outras festas, pois é unha festa que intentamos inculcar de pais a fillos, que venga a tradición dos nosos sabores xa, e que a todos nos encanta, o sea, que a vivimos que nos chega moito ao corazón. Unha celebración ao redor do lume purificador. Estamos ás portas do Entroido, falta escasamente un mes e o prato estrela destas datas é o cocido, pero non todos son iguais. Segundo onde o comamos varían os ingredientes. En Lugo, por exemplo, bótanlle o botelo, no sur, galiña e tenreira. O que non falta son os grelos e a cachucha. Cachuchas, lacóns, botelos e chorizos colgan dos estantes das carnicerías. Estamos no tempo do cocido. Se demanda normalmente son o típico butelo, chorizo, logo tamén cachucha, o que ten moita aceptación tamén é o tema da solana. A solana ten tamén moita, o que é o espiñazo do cerdo, ten moita aceptación tamén. Pero os ingredientes varían segundo onde o comamos. Que leve cacheira, lacón, solana, chorizos, androlla. A súa cachucha, a súa costilla, o butelo, o chorizo, os garbanzos, os grelos nosos. A solana e o botelo non faltan no cocido lugués. O botelo tradicionalmente consumíase no interior, na zona de montaña, é típico da Fonsagrada, pero hoxe o seu consumo xa está moi estendido. E solamente leva costilla, o que é a costela, digamos, tradicional do porco, máis o que é a corteza, o que é a piel, e non leva máis nada. Porque hai noutros sitios que lles meten, pois, metenlles rabo, metenlles lengua, aquí na Fonsagrada non. Noutras zonas de Galicia, ademais da carne de porco, tamén engaden galiña, tenreira ou mesmo cordeiro. Eu xente que ao mellor de Vigo, da zona de Vigo, da zona de Pontevedra, e non saben prácticamente o que é o butelo. E aí sí que aí métese galiña, métese incluso cordeiro, cocido. Antigamente, o cocido comíase na casa, en familia. Hoxe tamén se segue a comer coa familia ou cos amigos, pero fora, no restaurante. No, prefiro ir a tomarlo a algún sitio. Fixino hasta fai pouco, porque tiña moitos fillos e moitos netos, pero levanteime en huelga. E agora vámoslo comer todos e pagamos. Se van fora, mellor reservar en moitos establecementos, teñen lista de agarda. A xente sempre lle gusta un cocido. Me gustan los garbanzos, me gusta la carne, el chorizo, todo lo que le echan. A mí me gusta todo. E, xunto ao caldo, o prato estrela do inverno. Os cortes na suministración de internet e telefonía teñen fartos os veciños de Bergantiños. Segundo denuncian, as incidencias repítense con frecuencia e deixan paralizada a actividade económica e administrativa durante horas. De feito, os concellos da zona puxeron unha reclamación conxunta pedindo solucións ao operador Movistar. 4 cortes de internet e teléfono no último mes colmaron a paciencia de moitos veciños de Cabana, Ponteceso, Malpica e Laxe. Sí, a último durou 7 horas. É que desde as 5 da mañán hasta as 12 do mediodía debió de ser. Sí, está pasando bastante frecuentemente, máis do que nos gustaría, porque, bueno, pois é algo que afecta directamente ao noso negocio. Bueno, pois temos un teléfono fijo na parada sempre, e entonces tamén cortan porque non hai línea. Entonces, claro, a xente que nos chama tampouco non lle podemos coller porque non sona o teléfono. Comerciantes, taxistas, colexios, centros de saúde queixanse de que as incidencias os poden deixar paralizados durante horas, causando perdas difíciles de compensar. Non podemos entregar paquetes, non podemos cobrar con tarjeta, non podemos vender os cupóns da 11, a alarma, é que nos, claro, ao ter a alarma vai con internet, entonces tampouco podemos activar a alarma. Nós somos unha empresa que alquila material sociosanitario por toda España e entonces o noso traballo depende directamente da rede de internet. De igual 4 ou 5 horas que estamos sin línea de internet, donde a xente non pode traballar, os problemas que se causan tanto hostelería, supermercados, farmacias, bancos, e quedamos sin línea, e aquí no concello igual. A propia actividade administrativa dos concellos vese afectada tamén por uns cortes que o operador Movistar xustifica como avarías ou intentos de roubo na liña. Un fallo na liña e tal, despois o día seguinte, que é un intento de roubo, pero bueno, xa nos parece que xa moitos intentos de roubo aí pola zona de Carballo por aí, xa nos parece moi continuado. E non sabemos, a verdade é que non sabemos, pero nós o que pedimos é que se solucione canto primeiro mellor.
Fartos da situación, estes 4 concellos fixeron unha reclamación conxunta pedindo solucións ao operador. Non están dispostos a quedar incomunicados nestes tempos en que prácticamente todo pasa por un teléfono ou un módem. Foi unha das imaxes dos estragos que causaron a forte tormenta eléctrica en 2024. Caeran en Galicia máis de 5.800 raios e un deles foi impactar no campanario da igrexa de Bando, en Santiago. Aínda están traballando en reparar aquela desfeita e hoxe digno das veciñas que xa medra a impaciencia por volver escoitar as campás na parroquia. Son imaxes de decembro de 2024 da resaca dunha forte tormenta que descargou milleiros de raios en toda Galicia. Un deles impactou de cheo no campanario da igrexa de Bando e botouno abaixo. Nesta parroquia compostelá lembran ben aquel día. Eu escoitei na miña casa un ruído grandísimo, un estalo grandísimo. E se debe ser daquela cando caeu o raio aquí. E todo nese trozo de aí estaba todo cheo de pedras, a telha e todo, estaba todo... E foi suerte que non nos colleu a nós aquí, porque acabábamos de salir da misa ás 11 e algo. Entonces sabedes o desastre que... O desastre puido ser maiúsculo, pero por sorte non houbo danos persoais. O suceso collera o párroco de vacacións e daquel día lembra o susto que levou cando lle deron a noticia. Cuando me llegó la noticia, como una bomba, pero la primera dijeron es que la iglesia se cayó. Y dijo, madre mía. Yo estoy lejos y la iglesia. Pero después fueron informando, dijeron, no es un rayo que impactó las campanas afectadas, quedó sin luz eléctrica. Os danos eléctricos e os que deixaran o tellado xa se repararon, pero a rehabilitación do campanario vai máis a modo. Por fin retiraron as campás que ata hai pouco aínda colgaban malamente nos restos das torres. A pedra que caeu está almacenada e numerada para tentar reconstruílas tal cal eran. Claro, es un trabajo realmente complejo, porque hay que ajustarlas bien, ponerlas bien, tal como estaban, aunque está llevando tiempo. Sí, pero yo creo que la cosa va adelante este año mismo y creo que va a salir. Xa lles tarda na parroquia porque este ano sen campás botáronas moito de menos. A campana, cando hai unha defunción na parroquia, toca. E cando hai un aniversario igual. A xente non se entera, pasa o aniversario e dicen, e logo por que houve tantos coches en Bando? Pois porque houve un aniversario. Claro, como ahora non hai a campana. E a verdad que estamos así como un pouco toda a parroquia impacientes. Nos concellos de Arbo, As Neves e Crecente buscan persoas voluntarias que queiran formar parte da Agrupación de Protección Civil Ribeira do Miño, que comezará a funcionar en abril. O obxectivo é apoiar a organización de grandes eventos e reforzar a capacidade de resposta en situacións de emerxencia. Compromiso social e ser maior de idade é o único requisito para ser voluntario. Están presentes en incendios, temporais, rescates ou unha organización de festas e grandes eventos. A súa presenza tranquiliza e, sobre todo, reforza a intervención doutros profesionais en situacións de emerxencia. Son os voluntarios de Protección Civil que traballan de xeito altruísta. Axudar en intervencións os profesionales, os GES e os bombeiros, a actos programados, é un pouco que vaya surgindo no día a día e que descolgas o teléfono e a xente sempre está disposta a botar unha man. É un traballo que é moi valioso sin nada a cambio. Ese compromiso social e ser maior de idade son os requisitos para poder formar parte da nova Agrupación de Protección Civil Ribeira do Miño, que nace para dar mellor cobertura aos concellos de Arbo, As Neves e Crecente. Pois vivimos situacións de gran magnitude, moi dramáticas, cos incendios forestais, pero tamén polos temporais, e cada vez é necesario pois contar con mellores medios, con máis medios e mellores, pero tamén, e desde o punto de vista positivo, afortunadamente, cada vez os concellos pois estamos organizando eventos importantes que cada ano fan necesario contar con ese apoio dos voluntarios de Protección Civil. Xa hai inscritos, pero nestes concellos buscan voluntarios. É necesario pois dotalo dos canales necesarios para que poidan prestar e para que poidan manifestar todo ese compromiso social que é moi importante e cada vez máis necesario na sociedade actual. Os voluntarios deberán pasar un curso de formación, pero segundo o alcalde de Arbo, onde estará a sede da agrupación, agárdase que comecen a traballar no mes de abril. Ata aquí o tempo do Galicia Noticias, quedan xa con Marta Darriba e o telexornal centrado hoxe nesa traxedia ferroviaria da localidade cordobesa de Adamuz. Grazas pola compaña e moi boas tardes.